Lugo acollerá por vez primeira na súa 24 edición os premios Mestre Mateo que organiza a Academia Galega do Audiovisual. A entrega de galardóns aos mellores profesionais do audiovisual galego será o día 21 de marzo do vindeiro ano no Auditorio Fuxan os Ventos coa colaboración da Vicepresidencia da Deputación e do Concello. A capital lucense é a única das 7 grandes cidades galegas que non acollera o evento. Porque isto é algo máis que un anuncio, eu creo que é un acto de xustiza territorial e é tamén froito dunha aposta política e económica que facemos dende as áreas de cultura do Concello e da Diputación. Sen unha aposta seria, este tipo de eventos non podería levarse a cabo e por iso quixemos colocar a nosa provincia e a nosa cidade no mapa do audiovisual estatal. A deputada de Cultura reivindicou a provincia e a cidade como centro de creatividade e talento cinematográfico cunha longa lista de nomes e producións de éxito con selo lucense. Ademais, temos a Semana de Cine de Lugo, temos unha escola de produción e realización audiovisual pública, por iso era tan importante que os Mestre Mateo viñeran a Lugo. A carreira dos Mestre Mateo comezou coa presentación en Lugo e continuará. En outubro abrirase o prazo de inscripción das obras e dos profesionais para esta edición. A finais de xaneiro xa saberemos quen son as persoas e as obras finalistas. Isto sempre vai xerando moita expectación. Entre febreiro e marzo anunciaremos cal será o premio de honra deste ano que se recollerá nesa gala do 21. O resto do ano a Academia impulsará actividades en Lugo que acheguen o audiovisual á rúa.